Os concellos de Samos e o Incio están unidos por un tramo do coñecido como Camiño Eufrasiano, que enlaza terras andaluzas e galegas a través do Camiño francés. Un sendeiro que sae do mosteiro de San Xulián de Samos levarános ata a igrexa de Santa María de Valdomao, no Incio, onde foi enterrado o apóstolo que é patrón da localidade xienense de Andújar. A ruta pódese iniciar de xeito relaxado por un paseo ás beiras do río Sarria, bordeando un dos laterais do mosteiro samanense. Unha camiñada que nos permitirá descubrir unha parte destacada do patrimonio histórico, artístico e mesmo etnográfico deste itinerario entre Samos e o Valdomao. A ruta eufrasiana, no tramo que une Samos e o Incio, enlaza co Camiño francés, que está catalogado como primeiro itinerario cultural europeo. A senda continúa entre arboredo autóctono ata a igrexa de Santa María do Mao, onde foi enterrado San Eufrasio. O templo de orixe prerrománica ten unha singularidade que sorprende os visitantes. Está rodeado dun cemiterio cuberto, unha circunstancia que comparte con outras dúas igrexas do Incio, as de San Romao e San Salvador. Esta peculiaridade arquitectónica é única en Galicia. Fronte á igrexa consérvase a casa reitoral que formou parte do priorado dos monxes de Samos. A tumba de San Eufrasio, non obstante, atópase no interior do santuario. A tradición cristiá sinala que os seus restos chegaron dende Andújar no século VIII durante a invasión musulmá. O soterramento do santo, un dos 7 varóns apostólicos que trasladaron o corpo de Santiago ata o seu sepulcro de Compostela, atrae numerosos peregrinos que se desvían do Camiño francés para visitar a igrexa de Santa María de Valdomao.